Unha vez, un poema de Celso Emilio Ferreiro. Unha vez houve un home que nunca dixo meu. Petou nas portas do mundo, chamou no meu corazón. Falaba con palabras que semellaban pombas. As cousas á súa beira púñanse brancas. Nascíalle nos ollos unha brente como a un río de luz, ou como a un mar lonxano de gaivotas. Un bálsamo de amor tiña aquí nome, pra esta miña dor sin nome.